Ola, somos os alumnos de cuarto da ESO e os damos a benvida a esta sección chamada Hoxe te conto, para falarvos de todas as cousas boas da vida. Onte, 25 de novembro, foi o Día Internacional de Eliminación da Violencia contra a Muller, unha data onde os invitamos a reflexionar e tomar acción sobre esta realidade que afecta a millóns de mulleres no mundo. Vale, pero espera, que é a violencia de xénero? Como que é? Vives debaixo dunha pedra? O parece, porque non saber cal é o problema que afecta a millóns de mulleres ao ano, a estas alturas é complicado. Bueno, deixarme en paz, non podo saber todo na vida. Para que o sepas, a violencia de xénero é calquer tipo de agresión física ou psicolóxica dirixida hacia unha persoa por o seu xénero e na maioría dos casos afecta as mulleres. Entón, cando lín sobre o suceso da muller na maleta, iso era violencia de xénero? Como que unha muller na maleta? Como chegamos a esta situación en pleno siglo XXI? Non te enteraste? Tristemente a muller levaba un ano na maleta por culpa da súa parella, que a descuartizou e tirouna en medio da basura. Que? Por isto esta loita é tan importante, porque ningunha muller debería sufrir ou vivir esta clase de abuso na súa vida. E que podemos facer para axudar? Na actualidade, moitas asociacións propuxeron diferentes medidas para romper o silencio e axudar as persoas que sofren destas desigualdades. Sí, eu escoitei que, por exemplo, o Instituto Nacional de Mulleres propuso 3 iniciativas. Conta, que eu quero axudar. Bueno, a primeira é escoitar e apoiar as víctimas sen xuzgalas, ademais de denunciar calquera situación de abuso que coñezcamos. Eu tamén escoitei que debemos participar nas campañas de sensibilización e prevención. Gustaríanos rematar recordando que isto non é só un día para falar do tema, senón que é unha loita constante. Claro, cada unha das nosas accións conta, incluso as máis pequenas. Os desexamos un moi bo día. Hoxe despedímonos cunha canción representativa. Palabras que te pegan como un huracán, miradas que no sabes bien a dónde van. Dime qué pasaría si no hubiera nadie. Siguiendo mi camino yo sé a dónde voy, sintiéndome insegura y aunque no lo soy, no ver tus intenciones me hace vulnerable. Son miles de historias que están enterradas en algún cajón. Son tantos gritos que no escucha nadie, tantas preguntas tan inevitables. ¿Cómo logramos que cuando haya un beso solo sea uno de esos que no te hacen daño? Que de un abrazo todo el mundo salga ileso, que no esté mal quedarnos solas entre extraños. ¿Cómo hacemos que cualquier mirada siempre esté libre de interpretaciones? Que ni una más deba permanecer callada, que ni una más sufra por dobles intenciones, ni una más, ni una más. Ya no quiero pretender que es normal
llegan como un huracán. Miradas que no sabes bien a dónde van. Dime qué pasaría si no hubiera nadie.